Eu son Concha e escollín esta foto que titulamos Banquete de boda. Como veis, aí aparecen seis xovens, evidentemente. Escollino porque teño aí a familiares, eu non aparezco aí, pero está en primeiro plano meu irmán Xosé, que precisamente é o pai de Rubén. Outra tía de Rubén, tía política, unha prima miña, e dous veciños. Estaban celebrando unha boda. As bodas de antes, inda que moi sinxelas, eu penso que eran moi bonitas, desde logo para o meu gusto, casi máis que as de agora, que agora xa parece que, non sei, parecenme demasiado espectáculo. Eran unhas bodas moi sinxelas e moi bonitas, puñíanse as mellores galas, as fotos son preciosas, e, o máis triste desta foto é que das 6 persoas que están aí, solo vive unha, que é o pai de Rubén. Morreron todos relativamente xoves, porque esta é unha foto sobre os 70 ou por aí.